Para ler escollín dous textos, un de Ricardo Carballo Calero do libro Reticencias e outro de Luisa Villalta do libro En Concreto. Escollínos porque para min se trata de autores clásicos, porque teñen moita clase e, como se di, pois porque valen para clase, por iso os escollín. Entón comenzo con Carballo Calero con un poema de Reticencias. Aquí me tes, querida, esperando a Godó. Non sei como se escreve ese nome, nin menos o enderezo desa persoa física ou xurídica, quer individuo, quer razón social. Tamén ignoro o número que leva o seu teléfono, así que me é imposible escreverlle ou telefonarlle para saber cando virá, se está en camiño, se xa saíu da súa casa, se contra o que me din non ten intención algunha de acudir a este ponto. Se está a vir para aquí, na súa casa, penso, ficaría algunha persoa que o represente, familiar ou servente, que o teléfono colla e que vacíe a caixa de correo e poda responder ao que eu pregunto. Mas, como non posúo o enderezo postal nin telefónico do esperado, non sei se ten teléfono, nin domicilio fixo, ou outra cousa non podo facer mas esperar. Ao mellor chega a noite, e eu xa canso dúrmome, e el acode en cuanto durmo, e non quer que eu acorde, e pasa, e eu, a seguinte mañá, cando desperte, non saberei que estivo aquí. Tal vez non deixen os seus pés calco ningún. Teño que esperar, pois, nada seguro de que ha de chegar, mas non teño outra alternativa. Aquí me tes, querida, pois. Non podo, por iso, ao teu encontro acudir. Gostaría de facelo, mas é imposible. Teño un compromiso ineludível de esperalo a él. Pode chegar cando menos espere, como un ladrón. Pode chegar oculto nas trevas espesísimas da noite. Debo velar para atendelo, pois. Tamén pode mandarme un mensaxeiro a quen debo receber, con o respeito que lle corresponde. Xa ves, querida, debo estar á espreita. Non podo ir ao teu encontro. Mas se tú queres estar comigo, podes vir aquí a acompañarme na miña espera. Non che podo ofertar comodidades. Aquí, sobre esta ponte, vendo fluir o río á intemperie, non estarás moi ben. Mas se queres, comigo esperarás. Esperaremos xuntos e agradecerche o ei. Se cansas, deixarásme e marcharaste. E eu terei que deixarte, se estás comigo aínda, cando viñer, se é que viñer Godó.